Os veciños e veciñas de Lousame recuperan 1.662 kilos de textil usados durante o primeiro semestre do ano. A veciñanza de Lousame recuperou 1.662 kilos de textil usado durante o primeiro semestre de 2018, o que representa un aumento do 62% con respecto ao mesmo período do ano anterior. Son datos de Humana, Fundación Pueblo a Pueblo, organización que promova a protección do medio ambiente a través da reutilización do textil levando a cabo programas de apoio local en España e programas de cooperación en África, América Latina e Asia. As cifras registradas entre Saneiro e Suño equivalen a 3.400 prendas recuperadas pola veciñanza de Lousame e que Humana reintroducirá no mercado a través da reutilización e reciclase, unhas prendas que proceden de contedores de Humana embrazados na Praza do Concello de Lousame e a contorna da Igresa de Vilacova, onde os veciños e veciñas depositan roupa, calzado, complementos e textil do fogar que xa non utilizan. Un servizo de recollida gratuito que tamén supón un importante apoio ao medio ambiente, pois evita a emisión de 5 toneladas de CO2 á atmósfera. A maior oso Concello de Lousame asinou en febreiro un convenio de colaboración con Cáritas para instalar tres contedores destinados á recollida de textil, calzada e complementos doados polos veciños e veciñas. Estes contedores serigrafiados co logotipo de Cáritas e a capacidade para 250 kilos de textil están instalados nas contornas dos atros das igresas de e Vilacova, así como na contorna do cruce do Sanguiñal.